a copia da esfera exterior, onde se pon a hora, ponse aquí, por medio desta varilla que vai hacia fora, giran as agullas de fora, as agullas principales. E aquí só é unha referencia para saber a hora que se pon fora. Estes son as pezas novas que Esta é a peza nova do automático. para que colla cuerda en automático, cun motor eléctrico, tanto a cuerda da campana como a cuerda do reloj. Este é o sensor que fai tocar a campana cando según a hora que sea, que vai tocar a campana fora por medio dos automatismos que están neste cuadro. Isto é a cuerda colla ou para de collelas nuns sensores que están aquí encima, que lle marca a posición do cable, que lle está dicindo que xa ten bastante ou que lle fai falta. Exactamente, Arranca o motor automáticamente. Ese é o todo o funcionamento que ten o reloj. Eso está ao margen de todo o que a mecánica. Eso, vamos, non se alterou nada. O reloj, se lle sacamos o automatismo todo, sigue funcionando idénticamente. O que pasa é que hai que darlle cuerda. Habría que darlle cuerda aquí con a manivela. Que podemos aí, está a manivela, que hacemos aí. Que é o